A 45 edición da matanza tradicional de Lalín celébrase en Catasós o vindeiro 16 de febreiro e achegámonos hoxe a coñecer ao seu protagonista, que pesa 180 kilos. Terá nome? Imos comprobalo. Vamos a preguntar ao seu dono. Celso Toimil, o dono da criatura, que canto tempo estiveche coidando deste porco? Pois uns 14 meses. É un porco criado ao estilo natural, de lalaíno, é un cruce de Duró con celta, criado con remolacha, en vez de nos árboles sempre lle caen landras, castañas, e bueno, come algo de todo. Claro, de todas estas árbores move o vento, acaban caendo os froitos secos e o cocho a papalos. A papalos, aproveitos todos no chao, pero eso é unha maravilla máis. Cando lle caen, non? Sinte que lle caen, bum, xa vai correndo a eles, E o que lle falta tamén é un nome, non ten nome este cocho. Claro, eu nunca bautizo, porque é o que se di, o porco é porque é para matar, non lle colles, non lle podes coller cariño. Pois que quede así, porque o 16 de febreiro mata Arile. Ti dis que pasa dos 200 agora vivo. Pero el pode dicir 180 en canal. Canal quere dicir morto, limpio, sí, pode ir aos 180 ou algo máis. Claro, sin... Eu digo así vivo pesa máis, así vivo pesa polo menos uns 250. Ten estes tonos, estas manchas, que isto lle ven da súa nai que era porco celta, non? Sí, e o marrón do porco do pai, que é celta, é Duró. Duró son marrón. Pois 3 anos consecutivos, os teus porcos elexidos para a festa da matanza. Que supón isto para ti? É unha honra ou que? É unha honra porque, bueno, é porque son vos, non? Sí. E porque os crías durante un ano e pico, que claro, iso xa non se fai. Non, normalmente os porcos, agora que teñan máis dun ano, xa non se fai. E que, vamos a polo cuarto ano ou que? Imos polo cuarto ano, xa está aí dentro, xa está... Está dentro? Ai, está aquí, é moi pequerrecho. Podíamos lle chamar Toñito. Toñito, bueno. O pues, Toñito. Mira aí o Toñito. Queda Toñito logo. Toñito. Toñito. Ala, vémonos o ano que ven, cariño. Vou intentar non collerche demasiado agarimo porque, ai. Como daqui ao ano non o vas conocer, xa o mellor non tes tanto cariño. O día da matanza hai que procurar sacalo con tranquilidade hasta o sitio onde vai meter o cuchillo. Normalmente ahora as matanzas xa non se lle mete o cuchillo, como non se pode meter o cuchillo directo, mándase unha anestesia na cabeza, como se di Eso está ben, non? Sí, polo menos así xa non... Jolín. Xa non sinten nada. Eso di bastante de nós como seres humanos evolucionamos, sabes? Sí, o bienestar animal en cousa está moi ben.